A Praza da Veliña en Rañón, a parroquia rianxeira de Leiro, converteuse esta mañá no centro de operacións no que se desenvolveu un simulacro de incendio forestal para avaliar a coordinación entre os distintos equipos de emerxencia e a operatividade do Plan Especial de Protección Civil. A elección de Rianxo non foi o show. O municipio forma parte da lista de concellos nos que se rexistra unha maior actividade incendiaria, polo que antes do inicio da campaña de alto risco, urxía realizar un exercicio de adestramento. Neste caso tratábase dun incendio forestal de nivel 2, catalogado así por afectar a áreas próximas a núcleos de poboación e infraestructuras críticas. Seguindo o operativo moi de preto, o director xeral de Emerxencias, Santiago Villanueva, o director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, o alcalde, Julián Bustelo, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, e a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. As dúas últimas valoraron de xeito moi positivo este tipo de simulacros, segundo elas, fundamentais para asegurar que todos os medios, tanto humanos como técnicos, estean o mellor preparados para actuar con eficacia e rapidez ante un incendio real. A idea de facelos, é estar ben formados, estar coordinados, estar intercambiando esa información do que son as vivenzas no día a día e, sobre todo, para ter ese mando único. Neste caso, me toca como delegada territorial, debido a esta situación de nivel 2, ter estar aquí ao frente do mando. Dende logo, dende a Administración Xeral do Estado, desde o Goberno de España, consideramos que estes exercicios son fundamentais para mellorar os nosos protocolos, máxime nun día como hoxe, no que celebramos o Día do Medio Ambiente. Me parece incluso que a data é moi acaída, precisamente porque ao final o que tratamos é de minimizar o impacto destas emerxencias tanto no ámbito humano, que son os nosos veciños, as nosas veciñas, senón tamén no medio natural. O operativo contou cun amplo despregue, formado por alo menos un 100 de persoas, con persoal e medios do Servizo de Prevención de Incendios Forestais de Medio Rural, da Dirección Xeral de Emerxencias e Interior e da Axencia Galega de Emerxencias. Tamén participaron varias agrupacións de protección civil da zona, Policía Autonómica, Garda Civil e Policía Local de Rianxo, así como urxencias sanitarias do 061 e Cruz Vermella, entre outros.